Bos días. Quixera que as miñas primeiras palabras nesta intervención fora para facer un doble agradecemento ao Consello da Cultura Galega, máis en concreto ao seu Arquivo de Emigración, en primeiro lugar pola feliz iniciativa de celebrar unhas xornadas sobre Galicia e a Segunda Guerra Mundial e, en segundo lugar, por invitarme a participar nas mesmas. A miña contribución vaise centrar na figura dun galego da Coruña, Salvador de Madariaga, e nunha das iniciativas que xurdiron nos anos da Segunda Guerra Mundial no exilio londinense, como foi a Unión Cultural dos Países da Europa Occidental. Sen dúbida, Londres foi a capital transnacional de Europa durante os anos do conflicto. E, desde logo, nesa condición, houbo toda unha serie de plans sobre como debería ser o futuro posbélico. Algúns deses plans tiveron que ver coa idea de constituir no futuro unha federación europea nun contexto de federalismo mundial, de mundialismo, que estaba moi en boga entonces entre as élites anglosaxonas, e que tivo a Federal Union tal vez como seu principal motor e estimulador. Tamén é certo que Alemaña foi motivo de debate nestes anos sobre que facer con ela unha vez terminado o conflicto, por suposto, entendéndose que coa victoria das potencias aliadas. De feito, xa en decembro de 1940, a Federal Union celebrou unha conferencia sobre a reeducación de Alemania, é dicir, sobre como a través da educación, incluso algúns afirmando que esa educación debería ser levada por mestres e por profesores non alemáns, a través da educación, digo, se podía evitar un futuro conflicto volvendo àquela idea da Primeira Guerra Mundial, da Grande Guerra, da culpabilidade alemana no conflicto. Houbo iniciativas tanto gobernamentais como non gobernamentais neste Londres dos primeiros anos 40. Entre as primeiras, sen dúbida, habría que destacar a Declaración do Pazo de St. James en xuño de 1941, unha declaración na que se fai énfase na necesidade da cooperación entre os países para evitar a guerra, para manter a paz no futuro, e unha declaración na que está o goberno británico, os seus 4 dominios, e 9 gobernos exiliados que entonces estaban en Londres, 9 gobernos europeos exiliados que estaban en Londres, incluído o movimento pola Francia Libre que lideraba Charles de Gaulle. 2 meses despois, como é sabido, vaise a suscribir a Carta do Atlántico entre Churchill e Roosevelt e pouco despois, a finais do ano 1941, vaise a celebrar a primeira conferencia aliada de ministros de Educación que ten unha certa importancia non só polo feito de que nela se van ir diseñando proxectos sobre como debería ser a educación da posguerra para evitar novos conflictos e para expandir a idea da paz como unha idea fulcral na educación dos rapaces en xeral da poboación. Esta conferencia é, sen dúbida, o antecedente máis inmediato do que logo será a UNESCO en 1945. Polo que fai ás iniciativas non gobernamentais, tamén en 1941 arrinca en Londres a Asamblea Internacional de Londres, que é unha iniciativa privada, pero co beneplácito do Foreign Office británico, presidida por Robert Cecil, na que participan toda unha serie de
persoeiros, uns a título individual, outros como representantes oficiosos dos seus gobernos e incluso tamén participan persoal da embaixada norteamericana, nunha especie de intento de manter viva as estruturas políticas da Liga das Nacións. A Liga das Nacións, en 1939, decide hibernar a súa asamblea e o seu consello, e esta Asamblea Internacional de Londres, de algún xeito, intenta manter a chama viva, pero sin que sea exactamente unha organización gubernamental, senón unha organización de carácter non gubernamental. Esta asamblea, por exemplo, debate temas tan importantes como a necesidade de celebrar, cando termine a guerra, un xuicio por crímenes de guerra contra os xerarcas nazis, e tamén discute sobre que tipo de organización internacional habería que crear no futuro e que medidas habría que tomar para reconstruir económica e socialmente a Europa da posguerra. E nese contexto é no que tamén vai a xurdir a iniciativa da que oximos falar, que a Unión Cultural dos Países de Europa Occidental, ou Unión Occidental, como tamén se chamaba no principio. Esta é unha iniciativa que vai xurdir neste edificio que se ve aquí, que é a sede do Instituto Francés en Londres. O Instituto Francés en Londres nace no ano 1910 como unha típica escola de señoritas para cultivar as damas da boa sociedade londinense e británica en xeral na lingua francesa, na cultura francesa, seguindo o modelo de diplomacia pública que entonces levaba adiante o Ministerio de Exteriores francés, xunto coas súas universidades, porque detrás deste instituto está, neste caso, a Universidade de Lille, como un ano antes, en 1909, por exemplo, se fundou a Casa de Velázquez en Madrid, co patrocinio das universidades de Toulouse e de Bordeaux, neste caso. De ser isto, unha escola de señoritas e un foro de expansión e de influencia da cultura francesa en Londres, acabouse convertindo durante a Segunda Guerra Mundial nun epicentro golista, porque tan pronto como 18 de xuño de 1940 de Gaulle lanza polas ondas da BBC o seu chamamento a manter a Francia dentro da guerra e ao lado dos o director do instituto vai a poñer o edificio a disposición do movimento de Gaulle nun momento en que tampouco estaban sobrados de instalacións. De feito, René Cassin, un dos grandes apoios de Gaulle no exilio e despois xa nos anos posteriores, vai vivir coa súa familia no propio instituto durante uns meses. Pero, de ser isto, un centro claramente golista, acabará sendo tamén un centro que favorece aos sectores antigolistas que estaban tamén presentes no Londres daqueles momentos e que tiñan unha visión de Francia diferente, aínda que coincidiran na necesidade da derrota do nazismo. As dúas persoas que de algún xeito van representar dous polos dentro deste proxecto da Unión Europea, da Unión Occidental, da Unión Cultural de Países de Europa Occidental, van ser dúas persoas que, polo demais, tiñan unha relación de amizade, como veremos despois. Denis Aurat, por un lado, o director do Instituto Francés de Londres entre 1924 e 1945, profesor de literatura inglesa na Universidade de Lille, de aí que fora o director, dada a vinculación que tiña a Universidade de Lille con este instituto, e ao mesmo tempo, desde 1926, tamén profesor de francés no King's College de Londres. Unha persona moi ben relacionada co establishment político, social e cultural do Londres do momento, e que vai ser golista de primeira hora, vai abrirlle a de Gaulle as portas da súa sociabilidade, das súas relacións, da súa rede de relacións
neste establishment británico, un establishment no que de Gaulle era un auténtico descoñecido, aínda que despois, a partir de 1942 precisamente, vai ter un claro desencantamento con relación a de Gaulle e vai a adoptar posturas máis ben contrarias a él. E por outra parte, bueno, tamén hai que decir que Denis Seurat vai representar de algún xeito esa visión de que a Europa que hai que reconstruir é unha Europa na que os países, e non só os estados, as pequenas nacións, os países culturais que hai na Europa occidental teñen que ter un papel moi importante, hai que, de alguma maneira, reverdecer esas culturas diversas da Europa occidental para asentar sobre elas o futuro de Europa. Salvador de Madariaga, un alto funcionario internacional na Sociedade de Nacións, titular durante 2 anos da Cátedra Alfonso XIII de Cultura Hispánica en Oxford, embaixador e ministro da Segunda República, ensaísta xa moi recoñecido tanto desde o punto de vista da súa aposta por o mundialismo e por o desarme, como ensaísta histórico, a máis unha faceta que vai a desenvolver con máis enerxía nestes anos, vai representar de alguma maneira o polo de que sí hai que ter en conta as culturas dos diferentes países que hai na Europa occidental, pero sen esquecer que os estados, os vellos estados, os estados teñen que ter o protagonismo despois da guerra. É dicir, que non se pode facer unha Europa da posguerra que prescinda dos estados-nación e que dé lugar a outras aventuras. Esa relación amigable entre Seurat e Madariaga, que podemos ver incluso aquí neste recorte do Times do 6 de xaneiro participando ambos os dous na sede do Instituto Francés nunha serie de conferencias, tiña que ver co seu gusto compartido pola teosofía, o ocultismo e outras correntes filosóficos religiosos orientalistas, pola súa vinculación co Pen Club Internacional, do que Seurat vai ser membro da presidencia ao longo da Segunda Guerra Mundial, na idea de que a educación era unha ferramenta fundamental para a rehabilitación espiritual do mundo, na súa relación co Cleveland Group, un importante foro de reunión e de sociabilidade política no Londres de entonces, e tamén na fundación posterior da Internacional Liberal. Cal é o contexto no que xurde a Unión Cultural dos Países de Europa Occidental? Bueno, é un contexto no que vai xogar algún papel este grupo do Cleveland House, patrocinado polos Astor, polo matrimonio Astor, que eran os propietarios de cabeceiras tan importantes como Times ou The Observer naqueles momentos, e no que, entre outros, tamén participaban Lord Lothian, embaixador entonces en Estados Unidos, Geoffrey Dawson, editor do Times hasta 1941, Lionel Curtis, dos fundadores do Instituto Real de Estudios Internacionais, ou Samuel Hoare, que era a sazón embaixador en España e antes membro do goberno británico. En setembro de 1942, The Observer publica precisamente un artigo sobre como podría ser a aproximación a esa Europa da posguerra, e faise a pregunta de se debe ser unha aproximación político-cultural, porque contrapón que nese momento se celebran en Londres, se presentan en Sociedade de Londres públicamente tanto a Unión Cultural dos Países de Europa Occidental como a Asamblea Internacional de Londres. A primeira, desde nunha aproximación máis política, a segunda, unha aproximación máis cultural, facendo énfase, ademais,
en que, por exemplo, Alsacia pues podía ser un modelo. Alsacia tería políticamente tres opcións, como se dice neste artigo, ser alemana, ser francesa ou ser independente. E, bueno, Seurat, desde esta proposta súa, dice, e por que non concederlle unha amplia autonomía que permita que a súa capacidade cultural se manifeste plenamente e sirva para unir alemáns e franceses. De alguna maneira, esta sería, polo tanto, o contexto no que xurde esta unión cultural. Unha unión cultural que Seurat ten como idea inicial baseala nun triángulo Ámsterdam-Nápoles-Lisboa, cun epicentro claramente en París, fundada nas ideas da democracia, da liberdade individual, da familia e do cristianismo como fonte de valores, na idea de que todas as culturas debían ser desenvolvidas, mesmo resucitando algunhas que estaban moi aletargadas naquel momento, e utilizando como instrumento fundamental un instituto cultural de Europa Occidental, con sede en París, evidentemente, que tería dous tipos de cátedras. Unhas cátedras monográficas por cada un dos países culturais desa Europa Occidental e unha cátedra dos valores da Unión que antes acabamos de referir. E, xunto a este Instituto Central, debería haber, digamos, delegacións e institutos nacionais en cada unha deses países culturais, tamén con este mismo modelo de cátedras dobles. En setembro de 1942, Seurat e Madariaga van a intentar perfilar a proposta inicial. Aquí temos o borrador que fai chegar Madariaga, Seurat en setembro, un borrador que se ve que ten correccións feitas por os delegados cataláns que están asistindo a esta unión de países de Europa Occidental, na que inicialmente a idea de Seurat é falar dunha Europa que debe ser un todo orgánico, que está composta por unidades vivas, que deben traballar polo conxunto de todos, polo ben de todos, e do mundo. O sea, esta idea mundialista que unía tanto a Seurat como a Madariaga. Os grandes estados, as grandes nacións, modernas, como Francia, España, Italia, son unidades vivas que deben prosperar nesa Europa unida, respetando as máis grandes as menos extensas. E eses grandes estados conteñen a súa vez unidades vivas, como pode ser Bretaña, Alsacia, Flandes, Cataluña, País Vasco, que deben poder desenvolverse en colaboración entre elas e cos estados. O que fai Madariaga é contrapoñer, facer unha contraproposta. Esta primeira idea vai ser plenamente asumida por Seurat e vai a figurar despois na declaración oficial, unha idea que señala cales son os límites da Europa Occidental, Alemania, Mar do Norte, Atlántico, Mediterráneo e Adriático, e que se postula como objetivo final desta unión destacar e desenvolver os elementos espirituais comuns que se basan no respeto da persona humana e as leis libremente consentidos, dúas ideas que nacen tanto da tradición grega como da tradición cristiana. E o importante deste documento de Madariaga de setembro do 42, vamos hacia atrás, é señalar como el a estas unidades das que fala Seurat vai a incluir tamén a Galicia. Galicia vai a aparecer por primeira vez, tamén é certo que por única, porque Seurat non recolle a idea, dentro destas países culturais que deberían ter un protagonismo na unión cultural. Se ve claramente no borrador que os cataláns modifican que eles cambian a palabra grandes nacións por grandes estados, unidades vivas por unidades políticas e o de unidades vivas que forman parte deses estados por países.
cando termina esta reunión do 10 de setembro, Madariaga pídelles aos vascos e os cataláns que están presentes que sería bo celebrar unha reunión, digamos, hispánica para levar unha postura común á Asamblea Xeral que está convocada para o 8 de outubro, no que se vai aprobar a Declaración Fundacional da Unión Cultural. El propón que se faga a reunión no Reform Club, que é onde el ten a súa sede, digamos, pero finalmente esa reunión vai ter lugar o 7 de outubro de 1942 no Casal Catalán en Londres. Nesa reunión, según rin os vascos, están presentes españoles, cataláns e vascos. Españoles, Salvador de Madariaga e Luis Portillo. Luis Portillo era un profesor da Universidade de Salamanca, autor apócrifo do famoso discurso de Unamuno o 12 de outubro, que logo se popularizou con ese enfrontamento con Millán Astráin, e pai de Michael Portillo, un destacado líder conservador dos anos 90 no Reino Unido. Por o lado catalán estaría o presidente do Consello Nacional de Cataluña, Carlos Pisunyer, e outros dous membros destacados deste Consello, Batista i Roca e Perera, e unha persoa máis Ordeic. E por parte dos vascos estarían representados 3 membros do Consello Nacional Vasco, tamén instalado en Londres, como son Lizaso, Gondra e Manuel Dirujo. Bueno, nese xantar e despois no debate van xurdir toda unha serie de propostas interesantes. Madariaga considera que a entidade da que estamos falando, denomínase cultural, pero ten evidentemente un carácter político indubidable, e que é necesario, dice el, que entre compatriotas españois cheguemos a algún tipo de puntos en común para presentalos na Asamblea Xeral que se vai a celebrar. Bueno, Pisunyer, o presidente do Consell Nacional Catalá, insiste en que el non cree que sea necesario crear novos espacios políticos, pero sí é fundamental que haxa un recoñecemento da espiritualidade nacional de cada un dos países que integran España. El dice non ser separatista, pero tampouco está de acordo co Estatuto de Nuria, con un estatuto outorgado desde Madrid, e, polo tanto, pretende unha reformulación da relación dos distintos componentes do Estado español. E Madariaga, pois, dille que sempre que se salve a unidade fundamental española e a emoción patriótica común, non ve ningún problema en aceptar estas demandas que fai nese momento Pisunyer. Pola súa parte, Irujo dice que os vascos non sinten o patriotismo español, e que a súa patria non é España en ningún caso, e que eles aspiran á vida nacional de Euskadi con historia sen ela ou contra ela. E entonces Madariaga respóndelle que Irujo non pode negar a comunidade fundamental de historia e institucións que unen os vascos co resto dos españois. Pero Irujo dicelle que esa comunidade non é tal. Un nacional vasco non é español, é vasco. E entonces Madariaga dicelle que cando escoita falar a un perfecto español, na tradición de liberdade e tolerancia que caracteriza a cultura española según el. E xa adianta que a el personalmente lle aterra pensar que non viva na alma vasca emoción para o resto de España. O que lle contesta Irujo dicindo que a dificultad non está no vasco, senón no castelán, no español, no ario, porque eles, a diferencia de Castela, non son imperialistas e non desexan nin aspiran a conquistar. Madariaga sostén que ese discurso dilúe o que é España e que el non o pode aceptar, pero, ao mesmo tempo, propón transformar o Estado, crear un Estado español que sea un triunvirato
rexido por 3 cónsules representando as 3 culturas que son, para él, Castela, Cataluña e Portugal. Porque os vascos, el considera que o vascuence non é unha lingua literaria e, polo tanto, sobre esa lingua non se pode erixir unha cultura seria. E, en consecuencia, os vascos terán que optar por unirse a algunha das outras 3 grandes culturas, a castelán, a catalán e a portuguesa. Ese Estado solo tería competencias en materia de moeda, de aduanas, de forzas armadas e de representación exterior. E o resto, todo o demais, sería competencia desas 3 grandes unidades que el deseña nese triunvirato. Esta proposta de Madariaga é aceptada por Pissunger, inicialmente parece unha boa idea, e ela afirma unha tesis que nin separatismo que balcanice, nin instituto otorgado, federación que una a povos libres como alternativa. Irujo non rexeita a idea, pero el sigue manifestando que el non é un patriota español, que el non ten comunión co resto de España, e entonces, cando todos lle dicen a Madariaga que el debe liderar a representación española, da cultura española, diferente da vasca e da catalana, el afirma que non cree que vai a ser posible porque a ausencia de sentimento de afecto patriótico español equivale para él a desafección. Na Asamblea Xeral vai aparecer unha proposta, unha emenda, este é o texto inicial que viramos antes, de Saurat, e o propio Saurat, xunto con Lizaso, Batista e Roca, e o reitor da Universidade Tecnolóxica de Delft e líder do Partido Católico Romano Holandés, Berard, propoñen unha emenda que transforma as grandes nacións en estados modernos e, o que é máis importante, transforma esas unidades vivas en unidades como Bretaña, Alsacia e Flandes, perdón, Bretaña, Alsacia e Flandes, e nacionalidades renacidas como Cataluña e País Vasco. É dicir, aquí establecese unha diferencia significativa. Hai países que só son eso, países, pero hai Cataluña e País Vasco que son algo máis que países, son nacionalidades renacidas e, polo tanto, teñen que poder desenvolver a súa cultura en colaboración entre elas e cos estados. Ben, esta declaración oficial fai que Madariaga lle comunique a Saurat que el non pode formar parte dunha unión cultural que ten esa base e que recoñece como nacionalidades renacidas a Cataluña e ao País Vasco e, polo tanto, apártase e pasa a ser Portillo quen represente a cultura española na unión cultural. A posta pública desta unión cultural vai ter lugar o 24 de xaneiro nun recital no Instituto Francés de Londres, no que xa non vai a participar a delegación española, porque xustamente uns meses antes, para animar este recital, Saurat vai a publicar na World Review un artigo no que, cando fala de quen compón a Unión Cultural, fala de Francia, fala de Holanda, fala de Italia, fala de Cataluña, fala do País Vasco e de España propiamente dita. E entón Portillo dicelle que se non dice que hai Alsacia, Bretaña e Francia propiamente dita, por que dice que hai Cataluña, País Vasco e España propiamente dita, como se fosen realidades diferentes. Nese recital literario de xaneiro do 43 van a estar presentes 14 linguas, van a recitar poemas, relatos e narracións nesas 14 linguas, con traducción ao francés e ao inglés en todos os casos, e vai a significar de unha maneira a posta de longo da Unión Cultural e ao mesmo tempo tamén o seu canto de cisne, porque vai a ser o seu último acto público, primeiro e último acto público.
Por que desaparece a unión cultural? Bueno, hai varias razóns. Unha delas é que a ruptura de Seurat co gaullismo fai que o movimento nacional francés intente o control do instituto. Intento o control gracias a un acordo Cassan Besbara. Besbara era o representante do British Council no instituto. O British Council é quen estaba financiando durante a Segunda Guerra Mundial o instituto, e este acordo o que fai é colocar unha especie de comisión de control das actividades do instituto e unha comisión na que claramente tiña maioría os gaullistas. Tamén é certo que influye as reticencias que o goberno británico ten sobre esta iniciativa, pensando sobre todo en que o goberno británico aposta claramente por os estados, por unhas Nacións Unidas do futuro basadas nos Estados-nacións preexistentes, e esta posición pode ser desestabilizadora para uns estados moi deslegitimados na Europa do momento, e, polo tanto, o British Council tamén corta o grifo ao instituto e polo tanto, esta é unha das razóns que o fan fracasar. Sin esquecer que tamén, dentro dos propios nacionalismo catalán e vasco, que tanto apoiaron esta unión cultural, se manifesta neses momentos un debate importante, máis no caso catalán que no vasco, entre os consellos nacionales que estaban en Londres e os gobernos que estaban exiliados respectivamente. En conclusión, unha iniciativa que ten de importante desde o punto de vista do futuro destacar a relevancia da cultura no proceso de unificación europea, e non hai que esquecer que cando unhos anos despois, en 1948, en maio de 1948, se celebra o chamado Congreso de Europa na Haya, habrá 3 sesións, habrá 3 seccións dese Congreso. Unha política, unha socioeconómica e unha cultural. Unha cultural que, como é sabido, vai xustamente a presidir Salvador de Madariaga. O recorrido non foi maior que isto, como moitas outras das iniciativas que se desenvolveron, e tamén hai que destacar esa aposta de Madariaga por incluir a Galicia como un país cultural de Europa Occidental, aínda que Seurat nunca chegou, nin Seurat, nin os cataláns, nin os vascos, porque os cataláns e os vascos tampouco fixeron, neste caso, ningún esforzo por incluir na declaración oficial o nome de Galicia a par dos outros países culturais. Máis nada, moitas grazas, e logo no debate da tarde, pois, se hai algún comentario podemos facer referencia.